Autorización de cesión de parcela número 5 do polígono das antigas naves de Regojo. Ten a palabra a señora Moedo. Gracias, alcalde. Bueno, pues traemos a este pleno, despois de ir á comisión pertinente, a proposta para incluir dentro do inventario de bens municipais estes dous locais que xa foron asinados en escritura pública a cesión por parte da entidade Profaro Terrenos despois de chegar a un acordo e de cambiar digamos que as condicións que estaban pactadas anteriormente e que suporían que os locais iban a ser cedidos nos edificios que non foron construídos todavía nesa urbanización. Entón, dada a premura e a necesidade que temos de locais, se chegou a un acordo con eles e se permitou e cambiamos por estes dous locais que agora xa van a formar parte do que o inventario municipal do Concello de Redondela. Muchas gracias. ¿Alguna intervención? Señor González. Nos imos apoiar esta proposta, como podía ser de outro xeito, e amosar dentro do Bloque Nacionalista Galego a nosa satisfacción de que se chegue xa a un punto de que os locais están a disposición do Concello, porque, foi unha aposta, era unha obriga, e por outra parte foi unha aposta no seu momento. Esperábamos que a vocera do Partido Popular, que a parte da concelleira do ramo, de alguna maneira se lucira dicindo que iban a ser o local xa para servicios sociais e comprometer a prazos. Eu creo que era un bon momento, porque xa que o alcalde Javier Bas lle gusta vir ao pleno a anunciar cousas, era un bon momento agora. E, amosar a nosa satisfacción porque isto vai adiante, malia que o Partido Popular non pretendía levar para ali servicios sociais, tamén hai que dicilo, hai que recordarlo, non? Pero, se van dando pasos, tamén en parte gracias á irresponsabilidade da oposición, se van dando pasos que non nos importa que vostedes se leven os méritos, para nós é importante que Redondela avance, e para iso lle vamos a dar o apoio sin problema. Muchísimas gracias. ¿Alguna intervención máis? Está se me ocurrir ahora unha frase de Azorín. Bueno. Sí. Que usted señora Moedo... Diga ben que queda grabado. Si quere ya recito todo de memoria, pero iba a decir o continuo, que son de cientes, pero este de letra. Como é a frase? Voy a decir en castelán. No saldrá España de su marasmo secular mientras no hayas millares y millares de hombres y mujeres ávidos de conocer y comprender. E usted chegou o momento que ten que conocer e comprender que gracias ao bipartito e gracias a unha moción do Partido Socialista deronse conta que aí na área de Regojo había un local que gracias á xestión anterior, é pena que non se pudo abrir antes, está hoxe a disposición dos servicios públicos de Redondela. E iso ten que recoñecelo, señora Moedo, vale? Non quero dicir máis. Estamos satisfeitos de que por unha vez se faga un local. Señora Moedo, ten a palabra. Aquí o señor Cabaleiro sacou traxe de luces para lucir esplendoroso que a realidade é que se fose por vostedes teríamos que esperar a que se construísen os dous edificios que aínda non están construídos. Pero sí, efectivamente, gracias á gran xestión de Javier Bas, alcalde do Concello de Redondela, eses locales son hoxe unha realidade e van a ser máis pronto que tarde as oficinas de servicios sociais. Esa é a realidade. E a realidade é que vostedes sacou traxe de luces, pero que realmente se ten que lucir é Javier Bas, alcalde de Redondela, pola xestión magnífica que fixo polos intereses de Redondela. Nada máis, gracias. Unha intervención máis? Simplemente aproveitando que hai un pouco de debate pero a nivel formal de cara, preguntámonos hoy día os plazos, recordounos Juan Carlos, entón queremos aproveitar si podemos facer un cronograma de actuacións e de plazos, entregárnoslo para saber como se vaya nos vindeiros meses. Hai en setembro, cando preguntamos se dicía que non pode dar prazos aínda, non? Entonces, se podemos facer ese programa, entregárnoslo. E segunda cuestión sería, que xa o pedimos un par de veces, o proxecto, ter copia do proxecto da actuación, que sí que xa o pedimos, pero non tivemos acceso aínda. E, cando pedimos unha cosa tamén nos gusta que sexamos un pouco áxiles a hora de proporcionar información para estudialo, non? A petición, aproveitando o tema. Ben. Plazo comprometido relacionado con a finalización das obras
non vai a poder darse. O que sí se vai a dar é o cronograma como pero nos os plazos vai a depender das dificultades técnicas e das dificultades de tipo normativo que se podan ir topando. Todavía non estamos nesa fase. A intención é, como vai a decir ahora, é facer un cronograma determinado, canto antes este, moitísimo mellor. Bueno, como sabemos, ustedes ademais se incluye dentro do Redondela 2020, é decir que os prazos van a ir según nos sexamos capaces de, evidentemente, continuar co proceso tal e como indica por un lado Europa respecto a como se ten que facer o procedimento e nos a hora de aprobar asignacións das partidas para poder facelo. Dicir, iso vai a depender do pleno tamén. Co cal vamos a estar todos integrados nese cronograma de tempos para poder levar a cabo, xa se está facendo dentro da folla de ruta o que a folla de interés que se ten que facer, que é o primeiro paso. Sí que van a poder ter acceso a ese proxecto, non o teñen aínda porque estáse ultimando detalles por parte do arquitecto respecto a pequenas modificacións en salitas de espera e cuestións técnicas respecto ao que xa miraron as funcionarias do servicio, o que eu mirei tamén, como temos que facer un pouco para que xa que son tantos metros, pero dada a configuración de como son, pois, bueno, temos que separar un pouco as dúas dependencias e hai que miralo ben. Entón, bueno, pois estamos nesa fase, pero xa estamos a vez facendo a que a resolución de interés que se ten que o primeiro procedimento que se ten que presentar dentro do Redondela 2020, co cal, bueno, pois o cronograma se lles dará, pero non vai estar suxeito a unhas datas concretas porque depende de todos nós. Vale? Aprobado por unanimidad. Votos a favor. Entonces, todos.